Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edio, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Ben, hola. Edio outro día dixo unha cousa que me deixou pensando. Díxome... Das má sensación de que eres moi mamá, moi mamá, moi mamá. E dixenlle, pois, sí. A verdade é que sí, son moi mamá. A súa ilusión foi ser nai desde sempre. É nai, ten dúas fillas, disfruta moito con elas, facendo actividades con elas, esas cousas todas con elas. Véxelle moi feliz. Non é que deixara de ser muller, nin parella, para ser mamá e só todo... Só son mamá, non. Pero é certo que se tiña un desexo na vida era ser nai, e que é mellor que cumplir un desexo. Imos comezar como sempre, con mobilidade articular, levando a cabeza a un ladiño, a outro. Comezamos con movimentos do pescozo, arriba e abaixo. Bueno, contades algo, rapaces. Que polo bravo a mellor festa que hai é do San Xoán. Imos aí cos brazos. Das lumaradas, non dis? Home, claro, lume novo. E vos o celebradelo ali tamén con... Ali en Vilalba celébrase moito porque hai un barrio que é o barrio de San Xoán, entonces fan ali o lume, andamos vestidas de meigas, pero en xuño tamén está o As de Lucus. É verdade, nunca fun, Nunca fun a precioso, todo o mundo vestido de romano ou de... Escutei falar moi ben desa festa, pero que cuadra xusto a acabar San Xoán? Cadra antes do San Xoán. Na primeira quincena, e despois está Ribadeo cos indianos, así que festas... Más a cintura... Non, festas e verbenas en Galicia, no verán... Pero son festas moi participativas, porque todo o mundo vai vestido da época que lle corresponde... Cantos días é o As de Lucus? O As de Lucus... 4, o que pasa é que hai actividades toda a semana. Chegalle ben, 4, chegalle ben. De castrexos que non me lembraba. Pero hai moito donde escoller. Bueno, si vamos dormir na tua casa, non, Estrella? Home, malo será. O arredor da muralla. Ali, o raso. E fai como los traxes, non vos preocupedes. Bueno, iso xa moito. Xuntamos pernas, vai todo o mundo, entendo que... Todo, desde bebés hasta xente de 80 anos, todo o mundo vestido. O de romano, xa iba o Anxo de a ver se iba algún espido, non. Lugo, que é unha cidade moi bonita. Sí. Eu digo, cando vexo así algo de tantos miles de anos como a muralla, digo, como farían para facela? Había os de riscos laborais ali dicindo non te subas por aí con esa pedra que te podes herniar ou alguna cosa. Sí, tiñe toda a pinta. Que? Había baixas tamén por... Bueno, supoño que si as baixas xestionabanse de outra maneira. Eran sin incorporación. Indefinidos. Chegaban aos 30 años xa serían uns velliños. Hacia adentro. Sí, iso é increíble. Ainda a día de hoxe das pirámides e todo non saben como as facían. Cambiamos de pé. Hai teorías conspiranoicas. No, pero... Que din que as pirámides que son cousa de outro planeta. Hacia dentro. Pois tamén podían vir facer unha visita mañá o que está así todo escacharrado por aquí agora. Tamén. Moi ben, unha vez que rematamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. Para a clase de hoxe o único que imos necesitar é a esteira e halteres. Collemos todo e comezamos. Pois ao desexo da Noemi era ser nai, según nos contou. Ten dúas nenas preciosas, non por eso descoido a parella, nin a vida familiar, nin os amigos. O que pasa que é verdade que cando tes nenos pequenos, pois centraste moito na educación, que eu, baixo o meu punto de vista, é como ten que ser. Non te podes centrar somente nunha parte da vida de familia, porque senón as outras resíntense. Por eso ela globaliza todo, ten tempo para todo. E está o éxito. Ben, unha vez que xa temos todo, imos comezar co primeiro exercicio de quecemento. Imos boxeando aí 30 segundiños, soltando brazos. Aí, movendo a cadeira, a cintura.
Imos aí cos ganchos. Volvo a soltar brazos. 2, 1, vale. Imos agora elevando os xeonllos. Veña, que hai que subir pedras a muralla. Veña, 1, 2. Pois mira, eu creo que en Lugo estive unha vez, como moito. Pois temos que ir todos, De excursión cos... Cando iba no colexo. Porque non recordo eu ir ali algunha vez máis, Ver a muralla e pouco máis. 2, 1, vale. Imos agora ca marcha aí lateral. Veña. Pasamos as mans por arriba e por abaixo. En Galicia hai moito que ver. Todos os eidos. Na costa, no interior, no plato, que dá gusto. Así que... O que pasa é que sempre valoramos máis o da fora. E logo veñamos da fora e ai, que envexa, que envexa. Moi ben, veña. Unha vez que xa estamos quentes, collemos os halteres e comezamos. Podemos coller un, vale? Porque o primeiro exercicio son os snatch. Entón, o que facemos é intercambiando os brazos. Primeiro imos abaixo, subimos e cambiamos de brazos, sí? Sí. Veña, de repeticións, collemos aire, imos abaixo e subo, cambiamos. Imos facer 10 con cada brazo. Levamos o cuño cara atrás, flexionamos un poquinho as pernas e levamos o haltere por encima da cabeza. Van 7. E última. Vale, moi ben. Bueno, o exercicio dos snacks alternando un brazo con outro a min faiseme máis a menos que non facendo cada rolda con un brazo só. De novo, co brazo dereito, imos cara abaixo e comezamos. Arriba. Un poquinho máis. E última con cada brazo. Vale, moi ben. Relaxamos os segundiños. Para o seguinte exercicio, imos empregar solamente un haltere. Separamos as pernas máis da anchura das cadeiras. As puntas dos pés miran cara fora. Collemos o haltere deste xeito. E o que facemos é o agachamento ruso. Levamos cu para atrás e subimos para arriba, vale? Collemos aire, baixamos, flexionando pernas e subo. Apretamos glúteos a subir. Embigo cara adentro. Van 6. 7. 8. 9 e 10. Relaxamos os segundos. Pois ben, unha clase con halteres, intensiña pero doada de levar. Ben, gustoume, a verdade. De novo, mesma posición. Aí, veña, baixamos. E subimos aí apretando.
7, 8, 9 e 10. Moi ben. Imos coller agora outro haltere e o seguinte exercicio imos combinar a elevación de talóns co encollemento de ombreiros, de acordo? O que vou facer é elevo talóns e encollo ombreiros e baixo. Intentamos baixar despaciño, vale? Non baixar de repente. Entón, collemos aire, subimos e baixo lento. Aí. En total 10 repeticións. Non notas diferencias se o facedes lento a se baixades máis rápido? Moito máis intenso. Claro, porque tira máis, tens que controlar. E última. Vale. Claro, se baixamos de golpe podémonos mancar e ao baixar pouquiño a pouco tamén seguimos facendo exercicio, claro, non deixarnos caer o peso. De novo, pese para as anchuras das cadeiras, brazos estirados, collemos aire, exhalo. Oepa. Elevo talóns e encollo ombreiros. Sete, 8, 9 e 10. Moi ben, traballamos aí xemelgos, trapecio. Veña, seguinte exercicio, imos traballar aí os glúteos, os isquios, core, lumbar, peso morto. Ben, pés separados, anchura das cadeiras, brazos extendidos. O que fago é vou baixando pouquinho a pouco cos halteres cerca do corpo e apretamos glúteos, subimos, vale? Semiflexionamos as pernas, lombo recto, mirando a fronte. Iso é. A 7, 8, 9 e 10. Soltamos pernas, relaxamos. Veña, imos con outra serie. De novo, mesma posición. Flexionamos un poquinho as pernas. Apretamos glúteos, medio cara adentro. E subimos, mantendo sempre os halteres cerca do corpiño. 5, 7, 8, 9 e 10. A clase de hoxe leveina moi ben, sorpresivamente, despois da paliza que levei aí uns días, pero gústame traballar, o traballo que fixemos hoxe gústame moito. O seguinte exercicio que imos facer son as zancadas. Imos manter os brazos tirados cara abaixo e vamos unha e outra, vale? Intercambiando. Imos facer 5 con cada perna. Total 2 series, así que van ser 10 con cada perna. Veña. Comezamos ca perna dereita atrás, flexiono, aí, e volvo a posición de inicio. Van 2. 6. Levamos xeonllo cara ao chan. E última. Vale. Non sei se me comín algunha, creo que non. Non sei. Vale, vale. Fallame as matemáticas de vez en cando. Veña, quédanos outra serie. Volvémonos a colocar. E imos de novo, ca perna dereita atrás. O xeollo de diante que non sobrepasa a punta do pé.
Última con cada perna. Vale, moi ben. Veña, imos traballar na esteira, imos deitar boca arriba. Ides ben, non, rapaces? Sí. Veña. Agora, imos traballar a zona do peito, tríceps e ombreiro. Imos facer empuxe de peito. Aí, formando ángulo de 90 grados, brazos flexionados á altura dos ombreiros. Collemos aire nesta posición e exhalo, xuntando halteres arriba. Sete. 8. 9. E 10. Moi ben, relaxamos uns segundos. Bueno, a clase de hoxe gustoume, foi levadeira, traballamos, sobre todo os tríceps, que son os que a min máis me costa, pero gustoume moito. Outra serie máis, de 10 repeticións. Brazos flexionados, collemos aire, posición de inicio, soltamos arriba. Catro. 5. 8. 9. E 10. Moi ben. Relaxamos uns segundiños. Bueno, imos ben, non? Sí. Como estades tan caladiños, digo, bueno, Porque xa estarán estamos... ben, estará... Hoxe Como estará estamos esta xente hoxe? formaliños. Estamos calados porque estamos ben. Están desconcentrados. Vale, moi ben. Veña, seguinte exercicio. Agora subimos brazos sempre estirados, xuntamos os halteres e o que facemos é levamos os brazos cara atrás e volvemos á posición de inicio, sempre cos brazos estirados. Eu non dou chegado, teño o sombreiro soldado. Ata onde chegues, Estrella? Xa. Sen forzar. Os halteres axudan, pero ainda non chego abaixo. 7. 8. 9. E 10. Relaxa uns segundiños. Anxo, non queres a dormir, Casi, Veña, arriba estes brazos. Collemos aire cara atrás. E volvemos. Cada vez que exhalo, levando en vivo cara adentro. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Relaxamos. Veña, estamos rematando, xa queda pouquiño. Sí, se estamos calados, Edi como que se agobia un pouco pensando que igual non nos está prestando a clase e en realidade é todo o contrario. Senón, escoitaríanos protestar por todos os sitios. Para o seguinte exercicio, imos seguir traballando a zona do peito, os tríceps. Antes fixemos o empuxe de peito con un agarre máis amplio. Agora, imos facelo con un agarre máis pechado, xuntando os halteres nesta posición, que é a posición de inicio, cos cóbados preto ás costelas, collemos aire, exhalo, estendo. Volvo a coller aire cara abaixo e solto cara arriba. Os halteres sempre xuntos, cóbados preto das costelas. 5. 6. 7.
8, 9 e 10. Ben, relaxo. Veña, imos ir ca última serie. Collo aire e soltamos arriba. Imaginades vos os romanos no xinasio preparando as oposicións para a Guardia Pretoriana. Para qué? Veña, Para guardia? 9 para ser o e 10. Relaxamos. os que iban con emperador. Sí, pero que dixeches? Home, os romanos, os soldados no xinasio entrenando para as oposicións. Tal cual. Daquela a vida xa era moi duro para andar entrenando, me parece, para andar Home, adestrando. daquelo que chegaba aos 40 xa era un velliño, velliño. Sí, xa che digo. Moi ben, imos xa co último exercicio. Imos deitarnos boca abaixo. Imos empregar solamente un haltere. Outro deixámolo a un ladiño. E aquí, o que imos facer en posición de táboa é intercambiar o haltere dun lado a outro, vale? Collendo ca man contraria. Ben, 30 segundinhos de traballo. Último exercicio, máis debaixo dos sombreiros. Comezamos xa. Veña. Vixiamos o corpo, que este esa posición ben aliñada, que non este o cuño apuntando cara arriba, nin a pelve cara abaixo. Os sombreiros á altura das mans. Activándose core. Vale. Moi ben. Pasamos a estiramentos, deixamos halteres ao ladiño, levamos o cu cara atrás, relaxo, zona lumbar. Agora imos co xeonllo dereito cara adiante. Estiramos aí o glúteo. Bueno, ven a clase, non? Sí, si non nos queixamos. Xa. Cambiamos. Despaciño, ímonos colocar de pé. Subimos os brazos arriba, collemos aire, solto dende a cintura. Xuntamos as mans a un lado. Imos cara a outro. Cara ao centro, despaciño imos subindo, collemos as mans atrás, estiramos aí pouco o peito. Agora os tríceps. Cambiamos. Moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben.